A ver, Susana, tes unha revolucionaria. Sí, sí. A ver, claro, porque agora falan termos musicais. Aqueles discos, Susana Seivane, Alma de Buxo. E de repente, ¡fua! Das un chouto dimensional e queres falar de ti e dos teus fillos. Apetecíame moito dende que me enterei que estaba embarazada de Fiz, que xa vai facer xa fixo 5 anos. É unha historia vital que conto a través das miñas composicións, da miña música.